Comezamos indo caro norte. Francisca Herrera Garrido nace no ano 1869 na Coruña, no seo dunha familia acomodada. Lugar no que falece 81 anos despois. Francisca Herrera sente gran admiración por Rosalía de Castro, de quen chega a ser veciña e amiga. Adopta a moita da temática que xa tratara Rosalía, aínda que cun trasfondo ideolóxico máis conservador. Chega a prologar unha edición de Cantares Gallegos e tamén lle dedica o seu discurso de entrada na Real Academia Galega. A escritora é convidada a ingresar na Real Academia Galega no ano 1945 como académica de número. Porén, dende a institución tardan anos en dar resposta á súa carta de ingreso e Francisca falece antes de exercer o seu posto. Ollo o dato. Pasaron outros 41 anos ata que outra muller ingresa na Real Academia Galega. Esta é difícil. Francisca Herrera mudase a vivir a Madrid coa súa irmá, cidade na que escribe a súa primeira obra en galego titulada Sorrisas e Vaguas, para cal se inspirou no ambiente rural de Oleiros, que visitaba naquela época nas vacacións de verán e no Nadal. Con Néveda, publicada no ano 1920, converteuse na primeira muller en publicar unha novela na nosa lingua. Nas súas propias palabras, é a novela máis moderna. Non somente por ser a derradeira que se ten escrito en galego, e está feita cun fondo sentido do que a novela ten que ser. Seguimos a coñecer máis datos. Se viaxas desta volta ao Museo de Pontevedra, atoparás nel o seu arquivo, onde hai documentos persoais, textos manuscritos, diarios, cartas, nos que afondar máis nesta escritora galega. No ano 1987, a figura de Francisca Herrera foi recuperada da memoria. A Real Academia Galega, que tardara tanto en contestar a súa carta, puxo en valor a súa traxectoria ao fin. O académico Andrés Fernández Albalat Lois afirma dela que era culta, sensible, moi traballadora e humilde. Se houbo un acontecemento que cambiase para sempre a vida de Francisca Herrera, foi a Guerra Civil Española. Colleu unha vivenda en Madrid coa súa irmá. Por medo ás revoltas, regresan a Galicia en busca de refuxio e, cando deciden voltar á capital española, descobren que todas as súas pertenzas lles foran arrebatadas e quedan sen nada. Estamos chegando á recta final. A súa relación próxima a Rosalía de Castro leva a Manuel Murguía a escribir o prólogo do poemario Almas de muller volallas na luz. Isto dá conta do seu achegamento ao mundo intelectual e cultural galego, mostra das súas ansias de compartir pensamento e inquedanzas artísticas. A resposta correcta é a primeira. Se hai algo que caracterizou a obra de Francisca Herrera foi o seu achegamento ao rural, os costumes e tamén as persoas, centrándose na muller dende unha ideoloxía moi conservadora e relixiosa, tal e como se pode apreciar no seu poema Flor de Romeiro, do libro Flores do noso paxareco. Hai unha virxe na aldea que os diviños brazos tende aos romeiros, mas non os pilla, por moito que se arrecheguen, só lle bican a trenza con que os cabeliños prende.